Faz do partido e sobre todo a primeira parte e das dúas xogadas que para mí marcan o decurso do encontro. Sí, a ver, sobre todo o primeiro gol tan temprano que creo que, bueno, habíamos todos falado de que facendo partido longo pois a eles iballe seguramente pesar o escenario. Bueno, sí que o poñerlle o partido tan a favor, pois sí que creo que nos vímonos un pouco condicionados. Sensacións encontradas dunha primeira parte que sin estar nos ben, eles tampouco excesivamente ben, pois sí que nos fixeron dano con pouco. A segunda parte creo que a controlamos, pero creo que tamén podíamos estar xogando, non sei, 400 minutos que creo que non íbamos a ser capaces de conseguir un gol. Por eso digo que sensacións encontradas, porque creo que fixemos moitas cosas ben, pero en partes do campo que a competición non dá puntos. Nas partes do campo que a competición puntúa, pois creo que fomos peores. O penalti e o segundo gol do Racing, como os viches? Non teño nada que dicir. Ao final, o primeiro penalti en directo pareceme penalti, vendo repetido, pois as repeticións moitas veces poden condicionar, entendo que pite, que non o cambie. E o segundo gol, pois o mesmo. Bueno, o segundo gol o control, a mí sinceramente pareceme que dá na man, pero bueno, que entendo que se non pitou e tal. Repito que eu non falo nunca dos árbitros, explico que vin eu. Nada, pitou, pitado está. Bueno, escudarnos en dos decisións dun árbitro cando facemos cousas nos mal, creo que non é nin mencionable. O partido trocou na segunda parte. En todo caso, me dá a impresión de que a teu equipo lle faltou convicción. A parte de remate, convicción na segunda parte, non? Non creo que ao final o mellor que temos é que creo que xogamos ata a todas as nosas posibilidades que tivemos, pero sí que é verdade que, bueno, xogando con toda a fe do mundo e que con todo o mundo comprometido como tivemos, pois creo que costounos un pouco, bueno, pois na área rival pois ter maldade, pero bueno, non creo que sexa falta de convicción. Entiendo que igual na situación na que estamos, pois cando fallas ou tes un par de ocasións claras, pois bueno, podes desanimarte un pouco, pero bueno, creo que ata o final estivemos en campo contrario deles, chegando a situacións non de perigo claro, pero bueno, compartido donde queríamos, excepto polo marcador. Que tal, Jorge? Patricia, de Televisión de Galicia. Dicías a semana pasada en Pasarón que de boa imaxe non se vive, e hoxe parece que vos volveu pasar, non? Esa boa segunda parte, pero que non que lle falta ao Arenteiro? Bueno, estiveches xa contando un pouco agora. Non sei se esa confianza que vos pode dar o vos xogo serve de algo, alimenta o equipo ou non? Espero que sí. Sí, a ver, en serio. Creo que sí, creo que es la manera que yo creo en ello, creo que los jugadores creen en ello, y creo que, bueno, al final hay tramos de temporada que puede estar más o menos afortunado, y sí que creo que en estos campos, pues al final creo que tuvimos 4 o 5 ocasiones, pues no sé si claras o muy claras, tengo para repetida, pero en estos campos tienes que acertarlas. O sea, el de Ponferrada fuimos allí, tuvimos 3,5, metimos 3. O sea, es evidente que somos el equipo que creo que menos goles lleva de la categoría. Creo que hemos hecho muy bien en que hemos aumentado mucho pues las ocasiones que tenemos y las llevadas que tenemos, el control del partido, y creo que nos falta pues esa maldad, y que la gente joven pues con el paso de los minutos pues eso hará crecer durante la temporada, y al final pues esas ocasiones que ahora se van por un poco, esa falta de maldad cuando estamos llegando cerca del área, pues tenemos que ir corrigiéndola, porque es la única manera que vamos a tener de solucionarlo. Y luego pues cerca de nuestro área, pues en la situación en la que estamos igual nos penaliza demasiado cuando nos hacen una ocasión o tenemos un susto. Entonces, bueno, nada, en líneas generales creo que está bien, pero evidentemente pues con lo bonito, con las buenas sensaciones, pues no va a llegar para... Ya no digo ni para salvarnos, sino para ir sumando regularmente, que es el problema que tenemos. Que una competición regular, pues no lo... El no sumar, el no tener gol, te hace que vayas perdiendo puntos por el camino, y que cuando te des cuenta, pues estamos en la situación en la que estamos de nuevo.
Vimos que hoxe fixeches debutar xa a Chuca, todo o segundo tempo. Tivo moito balón en xogo, o que pasa que ti mesmo estabas dicindo que o que lle falta ao teu equipo quizá non é o control nesas situacións do campo. Necesitas algo máis para o ataque? Estás esperando máis incorporacións para arriba? Sí, sobre todo, pois, bueno, por fora, creo que vai nos falta, estamos pedindo un extremo, agora, bueno, pois coa saída de William Dous, bueno, pouco máis esperamos, temos baixas tamén, entón, bueno, creo que ao final pois se logramos reforzar esas posicións, o demais pois está casi cerrado, e bueno, repito, creo que no global dos partidos somos iguais ou mellores por tramos, o que falta pois bueno, ter un par de xogadores que poden axudar un pouco a facer esa diferencia, ter esa madurez en certos tramos de partido ou en certas zonas do campo, que bueno, sí que é verdade que marcan a diferencia entre uns e outros. Ao final, pois hoxe, sin ir máis lonxe, pois Antón, que levaba sen xogar X, pois manda hostia, pois ten que virme a mí a meterme 2 goles, pero un xogador como el que parecía que non, pois hoxe pois mete 2 e medio casi. Entón, bueno, ao final a diferencia entre de presupostos, de plantillas, o que máis podemos pois estar orgullosos de que eres capaz de competir deles e facer que parezcan equipos con todos os respectos iguales ou peores que nós en moitos tramos. A última xa. O Racing ataca agora con 2 dianteiros, estaba Antón con Álvaro Jiménez. É moito máis difícil defender así o Racing, supoño que xa o esperabas así, porque xa xogou así a semana pasada. Bueno, xogou un tramo de partido, non sei por ir perdendo 2-0, logo pola expulsión. Sí que non nos esperábamos que xogaran con 2 puntas, pero sí que é máis complicado defender porque non era eso xente boa. Entón, ao final, cada vez que na primeira parte estamos desasustados, eles poderon correr, meteron moi pronto o balón no área, e aí sí que son xogadores, pois, bueno, no caso de Álvaro, cando está ben, pois, de outra categoría, porque tal, e Antón, pois, cando está centrado, pois é un xogador tamén diferente. E logo sí que é verdade que eles tiñan ben traballado, pois sabían que nos apretamos moi alto, e bueno, sí que aí xogaron moito sobre os puntas, e bueno, sobre todo Antón nesas situacións, pois sí que é un xogador que cando está de quero, pois costounos defendelo. Pero bueno, creo que tamén non recordo, teño que ver partido repetido, pero moitas ocasións tampouco deles para que fora, non sei, moi superior máis alo do marcador. No. Por eso digo, pero... Vale, gracias por la publicidad que me hacéis. Bueno. Mister, decías que querías para este mercado de inverno un extremo en cada banda e que non te leven a mingo, supoño, non? Será o que lle pides ao mercado de inverno estes días que quedan. Sí, a ver, eu sempre digo que todo que non marche que poida axudar vai me facer a vida máis cómoda, pero tamén entendo que os dianteiros nesta categoría, pois hai que ver o Mérida, o caso de Álvaro. Entón, bueno, podo entender todo, podo entender que o clube está por encima de que o entrenador non quera que marche ninguén, e se vou para o clube, pois, bueno, tenemos que acertar na persoa que venga. O sea, creo que ao final teño moi claro que estar queixándome todo o día do que non me gusta, do que non me vale e tal, non me leva a ningunha. O que farei, en caso de que salga, é buscar solucións, que repito, que o vaya que se quede.